A plataforma de Burela demanda a Pesca un informe que analiza a gravidade da instalación de parques eólicos na costa. A Plataforma en Defensa da Pesca e os Ecosistemas Mariños de Galicia, creada en Burela, ven de remitir un escrito á Secretaría Xeneral de Pesca para que o Instituto Español de Oceanografía realice un estudo que informe sobre as consecuencias de instalar os parques eólicos na costa. Tanto por escrito como en persona, que estivemos outro día reunidos en Burela con ela, para que sí lle pidan eses estudios ao IO, para que se sepa, en verdad, a gravedade que pode ter, que nos pode afectar á pesca. Que sí sabemos que nos vai a afectar, pero polo menos que teñan a dignidade de dicirnos, de colocalos donde non interfiera na pesca, onde estamos pescando. Porque de casualidade, onde marcaron os poen no Nordés número 1 e número 4, agora mismo, frente á Langosteira, están os bancos de pesca máis importantes que temos para a merluza, que agora mismo estes meses estivemos pescando aí, que en outro lado non había peixe, como son os bancos da Selva, Playa Nova, e todos eses bancos, non? Entonces, algo teremos que facer. O esencial sería ter estudios que non nos teñen, ni socioeconómicos, ni o que poden medioambientales, ni moito menos. Primeiro facer uns estudios, o que nos vai a afectar á pesca, ou como non nos vai a afectar, e despois, según pase, según vexamos, pois se poñerían, instalarían nun sitio ou noutro. Pero sempre non saltándonos esa línea roja que temos, que primeiro a pesca, despois os eólicos. Nós temos que pescar, é a nosa economía, é do que vivimos, non se pode parar desta forma un alimento que é esencial para o ser humano, non? As proteínas máis saludables que temos. Unha situación que afectaría en gran medida a provincia da Coruña, con 1.800 km cadrados de costa. Nós non nos opoñemos a que haxa energías renovables, ni moito menos. O que si dicimos é que nós na nosa costa, da forma a plataforma tan pequena que temos, a cantidad de barcos da flota que temos, é un dos mellores bancos e pesqueros que temos para a captura, para o pescador, pois parecenos unha aberración que se hubiera metido casi 45% de todos os eólicos de toda España na nosa zona, non? Segundo dita o Real Decreto dos Plans de Ordenación do Espazo Marítimo do Goberno, os parques estarían emprazados nos mellores caladoiros, ricos en merluza, rape ou cigala, onde tamén se captura o pincho, a sarda, a cabala ou o bonito. Iso ten que haber un consenso donde o pescador, o mariñeiro, estea organizando eso, e que pode dicir, bueno, pois aquí se pode montar, aquí non se pode montar, non interfere na pesca, e vamos a ver, porque eso estamos vendo ahora mismo que Estados Unidos, moito Inglaterra, Irlanda, moitos países están dando marcha atrás, están dicindo que é moi perjudicial para a pesca, tanto para o peixe como para os alevíns, para os desoves, e como para toda a clase de pesca. Que non nos di a nós que agora na campaña por onde pasan esos eólicos que queren meter, que é onde facemos a campaña do bonito, a campaña da anchoa, a campaña da cabala, peixes tan sensibles que todo o mundo, calquera pescador sabe, que calquera ruido de máis que haba nun eje dun barco ou un zinc mal pintado ou calquera cousa, xa o peixe non pesca, xa non é tan sensible. Que vai a pasar con esas ondas magnéticas que van a arriar eses cables e todo eso? A plataforma de Burela está formada por unha trintena de colectivos do sector galego e de Asturias, Cantabria, Canarias, Tarragona, Valencia ou Vizcaya, entre confrarías de pescadores, armadores e outras organizacións.